Sí. Bueno, disculpade o retraso. Isto da informática a veces parece que sempre hai problemas. Bueno, son e 10, vamos a empezar o pleno. Bo día a todos. E nada, vamos dar paso á secretaria. Hai que votar a inclusión do orden do día deste punto. Sería o primeiro paso. O punto é o punto que se levou á comisión esta mañán. Está informado, pero hai que ratificar o acordo a inclusión, vamos, no orden do día. La urgencia, alcalde, por favor. E a urxencia, efectivamente. Me está De la notando a convocatoria. secretaria que a urxencia tamén. Así que procedemos á votación. Podémola facer nominal. Escoitades ben todos, verdad? Sí, gracias. Vámola facer, se vos parece, ou ben a facemos nominal ou con consentimento, é dicir, se é afirmativo, pois xa a secretaria recolle o acordo. Estamos de unánime. acuerdo. Me Nós parece estamos que de acuerdo na inclusión en ausente. Bien, e me Sí, parece todos nós tamén de acordo, alcalde. moi ben, falta Gregorio. Abro o micro, Gregorio. Sí, Vale. estamos de acordo, sí. Me parece que faltaba unha persoa, non? Sí, Natividad, que non está. Sí, está por temas laborales. Vale, excusas su asistencia. Bien, No, é posible que se incorpore, ben. pero chega tarde. Bueno, entonces, acordas a urxencia máis a inclusión do orden do día, Paula? Ben. E neste momento estamos 16 membros da corporación e abrimos o turno de intervencións. Podes ler o expediente, Paula. Bien. O expediente que se somete, grazas alcalde, bo día, o expediente que se somete a consideración con carácter extraordinario e urxente neste día de hoxe é o expediente 85/2021, modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de terreos de natureza urbana. Este expediente someteuse previamente á consideración do Pleno en sesión ordinaria realizada con data 26 de xaneiro de 2021. Con posterioridade procedeuse á apertura dun trámite de información ao público mediante a publicación de anuncio no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra con data 3 de febreiro de 2021. Con esa mesma data presentouse escrito no que se indica que se fai unha alegación contra ese acordo de aprobación provisional. Consta no expediente o certificado negativo da presentación de ningunha reclamación nese trámite de información pública polo período comprendido entre o 4 de febreiro e 17 de marzo de 2021. Incorporáronse con data 31 de marzo de 2021 informes tanto de intervención como de secretaría no que se reiteran as consideracións que de xeito desfavorable fixéronse o acordo de aprobación provisional, mais consideran que a persoa que presenta a reclamación non está lexitimada dentro das causas previstas na normativa aplicable en materia de facendas públicas locais. Consta igualmente proposta do concelleiro delegado de área que someteuse á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión extraordinaria urxente realizada igualmente con data de hoxe, no que se adoptou o seguinte ditame do que alcalde procederase a dar lectura extractada. Pois ben, unha vez rematada a quenda de intervención, se sometido a votación ordinaria por 6 votos a favor do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e de Avante Pollo e 5 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular. A Comisión Informativa de Facenda ditaminou primeiro rexeitar o escrito presentado con data 3 de febreiro de 2021, número de rexistro de entrada 267, por non reunir os requisitos mínimos de legitimación, reflectindo consideracións respecto do criterio seguido na adopción do acordo plenario de aprobación provisional, e sen que poda ser considerada como tal alegación. Segundo,
prestar aprobación definitiva a modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto do incremento do valor dos terreos de natureza urbana por introducción de nova disposición transitoria e co seguinte texto. Como motivo da situación actual de vulnerabilidade económica derivada da crise sanitaria provocada pola COVID-19, tendo en conta a dificultade para as persoas obrigadas de presentar as declaracións nos prazos legalmente establecidos por mor das restriccións derivadas do estado de alarma, se fixa o día 9 de maio do ano 2021, data na que finaliza o actual estado de alarma como límite extraordinario para a presentación polas persoas interesadas das solicitudes dos beneficios fiscais regulados no artigo 4º desta ordenanza, sempre cando a obriga de presentación das declaracións tivese que terse realizado entre o 14 de marzo e o 31 de outubro de 2020, asegurando deste xeito a efectiva garantía dos beneficios fiscais, aínda que as devanditas declaracións non foran presentadas no prazo legalmente establecido polas persoas interesadas. Segundo, esta disposición entrará en vigor unha vez aprobada definitivamente e publicada nos termos establecidos na legislación vixente, retrotraéndose aos seus efectos o prazo que se determina no punto primeiro desta disposición transitoria. E terceiro, proceder á publicación íntegra do texto refundido da ordenanza fiscal con modificación introducida no Boletín Oficial da provincia de Pontevedra. De conformidade co artigo 19 primeiro do Real Decreto Legislativo do 2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais unha vez publicado o seu texto, a modificación operada entrará en vigor a partir do día seguinte ao da súa publicación, permanecendo en vigor ata a súa modificación ou derrogación expresa. Grazas, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, abrimos un turno de intervencións. Empezamos por o Concelleiro de Facenda, a súa exposición. Sí, que bons días. Bueno, se trata de ratificar o acordo que se tomou o 26 de xaneiro do 2021 con respecto a establecer unha disposición transitoria na ordenanza que regula o imposto de incremento de valor dos terrenos de natureza urbana, que conocemos todos como plusvalía. En este do que se trata é que de fixar un novo plazo para poder solicitar as bonificacións que establece no artículo 4 esta ordenanza con motivo da situación que se dou debido ao COVID. Aquelas declaracións que se tiñan que presentar entre o 14 de marzo, a data en que se declarou a primeira estado de alarma, e o 3 de outubro de 2020 podrán presentarse de acordo con esta disposición transitoria hasta o 9 de maio, data na que remata pois o actual estado de alarma, digamos. O motivo polo que se fai isto é que o imposto sobre herdanzas que ten un plazo para presentarse de 6 meses é, digamos que preceptivo para poder presentar a liquidación do imposto da plusvalía. Como o imposto de herdanzas a Xunta o aplazou, me parece que foron 6 meses, aí se xenerou un problema de entendemento, de confusión, máis ben, ao respecto de cando había que presentar estes impostos, e houve xente que entendeu que estaban igualmente, digamos que prorrogado a súa presentación igual que o imposto de herdanzas. Hai casos en que isto conleva un recargo e hai outros casos en donde se perde a bonificación, que é o máis importante, en algúns casos, sobre todo nos casos en donde se heredan vivendas, que supón unhas cantidades bastante importantes. Nos parece que é de xusticia pois corrixir esta situación, digamos que anómala, provocada por esta situación de estado de alarma, con dificultades de mobilidade, e que, polo tanto, pois do que se trata é de ratificar o acordo que se tomou o 26 de xaneiro para corrixir esta situación. Se trai de novo a pleno porque se presentou unha alegación que está en contra non en sí do que é
a normativa esta, ou a disposición transitoria, senón do feito de que se aprobe con efecto retroactivo. Se ten que facer con efecto retroactivo porque evidentemente non podemos ir para atrás no calendario. É evidente e non podemos aprobalo antes de que nos enteráramos de que estaba dando esta situación. Pero ademais é unha situación, é un efecto retroactivo que vai en beneficio do administrado e, polo tanto, pois que non causa perxuicios a quen vai poder aplicar esta norma. E pouco máis que dicir. En todo caso, no debate aclaramos calquera outra situación ou aclaración que se queira que se solicite. Nada máis. Gracias, Xulio. Sí, continuamos co orde. Silvia. Sí, bo día. Ben, pois o que se trata é de continuar coa tramitación deste expediente de modificación da ordenanza fiscal. Neste caso trátase, como acaba de dicir o concelleiro, de desestimar o escrito presentado antes de pasar a publicación e a aprobación definitiva. Foi no pasado mes de xaneiro que aprobábamos co voto favorable de todos os grupos a proposta da modificación da ordenanza que viña motivada pois precisamente pola necesidade de corrixir esta situación que se detectou en canto á suspensión de prazos para que se fixo a suspensión de prazos para imposto de sucesións e de doazóns por motivo do estado de alarma e que houbo quen erróneamente entendeu que se aplicaba tamén a plusvalía porque o habitual é facer a liquidación conxunta. Esta situación, ao facer as liquidacións fora do prazo, fixo que, por un lado, deran lugar aos recargos e, por outro lado, tamén a perder o dereito a poder beneficiarse desas bonificacións do 95% que se poden aplicar a este imposto. Entón, a fórmula que se propuxo foi a través desta modificación, introducindo esta disposición transitoria e así poder dar este límite extraordinario para que as persoas que tiveran que ter presentado a declaración durante o estado de alarma poidan beneficiarse ou non perdan o dereito desta bonificación do 95% e así correxir esta disfunción que se dou entre os dous impostos como o mecanismo máis viable, aínda que efectivamente, e como temos falado xa anteriormente, os declarantes van ter que pagar igualmente o recargo que se vaya xerando. En todo caso, xa na aprobación inicial, que foi por unanimidade, tratamos estas cuestións e agora do que se trata neste pleno é de desestimar o escrito presentado. Recóllese no informe xurídico, basease na lei reguladora das facendas locais que non ten xustificación a legitimación do escrito presentado entón a solicitude non pode ser tratada como alegación e, polo tanto, o que se propón é inadmitir o escrito e continuar coa tramitación da modificación. Gracias, Silvia. Gregorio. Bueno, creo que está sobradamente explicado. Xa hubo debate no pleno cando se aprobou inicialmente este plantexamento. Xa os compañeros o explicaron sobradamente. Creemos que de xustiza é razonable facer esta ampliación de 6 meses para correxir efectivamente esta anomalía que se había producido e creemos que é razonable de xustiza e, como ben se ten dito, vai en beneficio dos veciños. Non quero ser reiterativo, polo tanto, logo no debate, se plantexa algún tema, pois darei resposta. Gracias, Gregorio. Partido Popular, portavoz. Sí, bos días, alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, desde o Partido Popular de Pollo, queremos dicir que o razonable sería a supresión deste imposto tan injusto e tan cuestionado pola xustiza, tal e como plantexamos no noso programa electoral, que foi, por certo, o máis respaldado pola veciñanza, e non hai que olvidar que hai liquidacións de 1.000, de 3.000, de 5.000 euros e de ata 60.000 euros aquí en Pollo. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, queremos deixar claro que nós xa advertimos no pleno de xaneiro
que esta modificación iba a derivar en queixas e en controversias. Nós queremos deixar claro que votamos a favor da modificación da ordenanza da plusvalía para axudar os veciños que se iban a beneficiar desta bonificación, pero xa advertimos que esta controversia ia suceder con outros veciños que non se ian a beneficiar, como é o caso. E por iso, ante esta reclamación en concreto, nos imos a abster. E por que nos imos a abster? Nós o que entendemos é esta bonificación beneficia, é certo que beneficia, pero soamente a uns veciños. Esta bonificación, a pregunta é, por que ata outubro, se o estado de alarma sigue en vigor agora? As restriccións de mobilidade en decembro e en xaneiro e en febreiro había restriccións de mobilidade. Esa non é unha excusa. Entendemos que xa que se vai a facer esta modificación con efecto retroactivo, entendemos que 6 meses pois é pouco, porque os que se van a beneficiar desta bonificación son moi poucos veciños, mentres que hai moitos outros veciños que non se están a beneficiar. Entón, nós o que pedimos é, por exemplo, falades moito da Xunta. A Xunta sí que anticipouse a esta circunstancia. O Concello de Pollo non. Entón, o que tiñades que haber feito foi adiantarnos no tempo, e non o fixéstedes. Nós queremos deixar claro que isto é unha patraña, porque vai a beneficiar a moi poucos veciños e aínda por riba os veciños que van a beneficiarse da bonificación, pero van pagar un recargo. Como lle explicamos aos veciños que se benefician dunha bonificación e pagan un recargo? Pois a explicación a ten o equipo de goberno. E o equipo de goberno que lle ten que decir é porque facemos malas cousas. Esa é a resposta. Porque a ver como se come que unha persoa se beneficie, pero pague recargo. E a ver como se traga que haya outras persoas que non se beneficien deste plazo, porque solamente poñedes un plazo de 6 meses. E tal e como indica a reclamación deste veciño, este veciño pregunta, e por que non se amplía o plazo? Por que solamente son 6 meses? Por que solamente hasta outubro? Se en xaneiro había tamén restriccións de mobilidade. O señor concelleiro delegado de Facenda di que é polas restriccións de mobilidade. En xaneiro estábamos perimetrados en Pollo. Eso non é unha disculpa, non é unha excusa. Entón, por que non se amplía un plazo? E xa para finalizar, alcalde, queremos deixar claro, nós votamos a favor no pleno de xaneiro da modificación da ordenanza, pero hoxe o que estamos a tratar aquí é unha reclamación que xa adiantamos que se ian suceder, porque é moi controvertida a aprobación que se fixo, e nós, ante esta reclamación, o noso sentido do voto é unha abstención. Nós queremos beneficiar os veciños, pero queremos beneficiar a maior parte dos veciños, a uns poucos e a moitos. E con esta bonificación solamente se está a beneficiar uns poucos, e aínda por riba terán que pagar un recargo. Eso é inexplicable. Moitas grazas. Gracias, Sergio. Bueno, rematado este primeiro turno, abrimos o segundo turno de intervencións. Julio. Sí, alcalde. Bueno, está claro de que Sergio non se enterou. Vou tratar de explicarlo con máis tranquilidade e máis sencillo para a ver se así o pilla. A Xunta de Galicia aplazou a presentación dos impostos con motivo da primeira declaración de alarma hasta o 3 de outubro. É dicir, os impostos que se tiñan que presentar en marzo, para pôr un exemplo, se podían presentar en outubro. E entonces a xente pensou que tamén a plusvalía podía presentala hasta outubro. Entende? Con ese motivo se xenera un problema e ademais era sensato que a xente presentara que tiña que presentar en outubro, porque se primeiro teño que presentar o imposto de sucesións, a herdanza, na Xunta, e despois con eso ir ao oral e presentalo ali para poder liquidar a plusvalía. Por que se pon o 3 de outubro? Porque a partir de aí os plazos rixen os mesmos que hubo sempre. O que o presenta en plazo ten dereito a bonificación e o que non o presenta en plazo non ten dereito a bonificación. É dicir, se alguén ten que presentar o imposto de
de plusvalía en este momento, terá que facelo en este momento, no plazo que lle corresponde. Non temos que prorrogar ningún plazo máis. Volven a rexir os plazos que existían hasta ahora. E, polo tanto, se toman aquelas declaracións que se presentan entre o 14 de marzo e o 3 de outubro, precisamente porque foi o aplazamento que se fixo a Xunta do imposto de herdanzas. E se fixa o 9 de marzo, porque hai que fixar, é unha disposición transitoria, e hai que fixar en algún momento cando remata esa disposición transitoria, e a xente que por equivocación, que porque non se enterou, de que porque interpretou mal, non fixo eso no seu momento, podrá facelo hasta 9 de maio, pero só hasta 9 de maio. E esa xente que non o presentou, digamos que en plazo, no período de marzo do 2020 a outubro do 2020. É clarísimo, non hai confusión ninguna. Non beneficia aos veciños e a outros non. Beneficia a aqueles veciños que non interpretaron ben e que presentaron fora de plazo, digamos que a declaración pola confusión xenerada no imposto de sucesións, polo aplazamento do imposto de sucesións. E, evidentemente, as restriccións, o que tiña que presentala en marzo, que non se podía mover, tiña un problema grave para acercarse incluso á administración sin citas previas nin cousas. Bueno, non quero falarvos desa situación porque todos a coñecemos. Polo tanto, non beneficia a uns e a outros non. E porque o plazo de 6 meses? Non é o plazo de 6 meses, hai que pôr un plazo que remata eso, que é o 9 de maio. E se podía pôr o 9 de xuño, pero queremos que o 9 de maio é suficiente. Nada máis. Gracias, Xulio. Seguimos co turno de intervención. Silvia. Sí, o contido do escrito céntrase efectivamente na cuestión da retroactividade desta disposición transitoria, pero, bueno, eu creo que xa se explicou suficientemente que este efecto retroactivo non é perxudicial en canto a que non é restrictivo, senón que ven a ampliar a posibilidade de solicitar as bonificacións. E sobre a arbitrariedade da ampliación deste prazo, está fundamentada na situación excepcional do estado de alarma, tendo en conta as dificultades para as persoas que estaban obrigadas a presentar as declaracións nos prazos establecidos e, ademais, a causa das restriccións derivadas da pandemia, foi que se fixou o 9 de maio deste ano, de 2021, que é a data na que finaliza o actual estado de alarma. Ese sería o límite extraordinario para a presentación, sempre cando a obriga de presentación fora entre o 14 de marzo, que é a data do primeiro estado de alarma, e o 31 de outubro do ano pasado. E que desta forma se pudera asegurar que se puderan beneficiar das bonificacións. Repito, na aprobación inicial no pleno do pasado mes de xaneiro, aprobamos por unanimidade de todos os grupos introducir esta disposición transitoria fundamentalmente por este carácter non restrictivo da medida e por vir a ampliar a posibilidade de solicitar acollerse ás bonificacións. Do que se trata agora é de ratificar o acordo, vamos a manter o mesmo criterio e o voto vai a ser a favor. Gracias, Silvia. Gregorio. Bueno, creo que está moi ben explicado, suficientemente explicado. Non se pode comparar a situación onde estábamos confinados, onde era imposible facer unha xestión, onde non se podía salir do Concello, onde as propias administracións estaban pechadas, onde non había posibilidades telemáticas de facer este tipo de xestións. Bueno, creo que a comparación é bastante desafortunada. En este sentido, bueno, pues nos parece un pouco incoherente que inicialmente se aprobara por unanimidade e agora na aprobación definitiva desta norma se absteña, non se entende. Bueno, pues nada, creo que está moi ben explicado. Se trata de resolver unha situación que se dou por unha coyuntura complicada que todos entendemos como moi complexa, non só é a confusión, sino a propia imposibilidade material de facer esa xestión en moitos casos. Non se pode comparar a situación actual, onde sí se poden facer xestións, onde a administración está preparada para trámites telemáticos. Bueno, creo que a diferencia é notable. Por lo tanto, vamos a votar a favor porque creemos que de xustiza ven a paliar un problema que se xenerou, como moitos outros que se xeneraron como consecuencia da pandemia, e creemos que é razonable aprobarlo.
Gracias, Gregorio. Sergio. Sí, bueno, por el final, señora Gis, en primer lugar, o que estamos a tratar e aprobar é unha reclamación. Nos xa dixemos, e xa adiantamos, e xa votamos en xaneiro a favor da modificación da ordenanza. Hoxe estamos a tratar a reclamación, porque foi unha modificación controvertida. Eso que quede claro, nos estamos a favor da bonificación da ordenanza e ante esta reclamación que é o que nos trae hoxe aquí, imos a absternos. Esa é a diferencia. Despois, esa para rematar con a señora Gis, di que comparación a miña dos meses. Mira, en que se basa vostede para dicir 6 meses e non 8? Mire, en agosto, en Pollo, tiñamos moi poucos casos COVID. En agosto non estábamos perimetrados. En agosto, a xente podería ir a calquer concello. Vale, en febreiro, estábamos perimetrados e chegamos a 450 casos en Pollo activos de COVID. E por que en febreiro non se pode beneficiar a xente e en agosto sí? Como lle explicas a xente iso? En febreiro estábamos perimetrados, estábamos peor que nunca con casos COVID. Como explica vostede iso? Por que hasta outubro? Por que 6 meses e non 8? Esa é a gran pregunta. A señora social, pero é suficiente. Precisamente os argumentos que lle acabo de dar a señora Gis, porque non entendemos por que unhas datas, por que 6 meses e non 8, ou por que non un ano, por exemplo. Levamos case un ano de estado de alarma. Despois, tamén a Xunta que foi adiantarvos e paralizar os plazos, que é o que debería de facer como equipo de goberno, e o que debería facer o propio Concello de Facenda, os veciños se beneficiarían e non estarían pagando recargos, porque aínda que se beneficien, van a pagar recargos. Eso os que se beneficien. E os que non se beneficien van a pagar a cota íntegra. 1.000, 3.000, 6.000 euros de recibo. Esa é a gran diferencia entre a improvisación e a boa xestión. Improvisación dos 3 alcaldes e a boa xestión da Xunta de Galicia. Esa para rematar, dicirle ao señor Barreiro que, mire, como xa lle dixemos no pleno, que nos fagamos os tontos, non quere decir que sexamos tontos. Seguramente, esa proposta de resolución, esa proposta de aprobación que vostede, ahora, primeiro redactou o alcalde, a proposta da alcaldía de Xaneiro, ahora é o concelleiro delegado de Facenda, o que fai esa proposta de resolución. Pero seguramente, señor Barreiro, seguramente a persoa que lle redactou sabe moi ben deste tema. E vostede seguramente o coñece bastante ben, e de fai bastante tempo. Entón, que nos fagamos o tonto non quere decir que sexamos tontos. Isto, insistimos, beneficia a uns poucos veciños. É insuficiente. É moi difícil explicarlle a un veciño como se pode beneficiar dunha bonificación e paga recargo. A resposta é clara, unha mala xestión. Esa para rematar, alcalde, insistimos, estamos de acordo e aprobamos en xaneiro co noso voto a favor a aprobación definitiva da aprobación da ordenanza da modificación da plusvalía, pero ante esta reclamación que nos trae o pleno, a nosa é unha abstención, porque xa dixemos que isto iba a xerar controversia. E aquí estamos. Gracias. Gracias, Sergio. Bueno, para rematar o debate, o ponente da proposta, neste caso o concelleiro de Facenda, tería os 2 últimos minutos. Ten a palabra. Sí, alcalde. Vamos a ver, eu quero dicir que o texto da modificación da ordenanza é o mesmo que o que se aprobou en xaneiro. O Partido Popular aprobou en xaneiro, agora cambia o sentido do voto, os seus motivos terá. Supoño que como o motivo é o do pitufo protestón. Non estou de acordo porque é o papel que teño que xogar e entonces non estou de acordo. E en xaneiro estaba de acordo e agora non está. O que cambia entre febreiro e agora, entre febreiro e o ano pasado, é que en febreiro os impostos de herdanzas que hai que presentar na Xunta de Galicia non están prorrogados e, polo tanto, hai que presentalos, e o ano pasado o que había que presentarlo en febreiro, marzo, abril, maio, xuño, se podía presentar hasta outubro, e porque estaban prorrogados. Sin embargo, nun erro, e o Concello de Pollo ten delegado no oral
e iso ocurre tanto aquí como en Sanxenxo, como en Marín, como no Grove, como en todos os concellos que teñen delegada a súa xestión no oral, non se prorrogou o imposto das plusvalías. A presentación, a liquidación non se prorrogou. E, polo tanto, se xenerou esa disfunción que existía entre dous impostos que van prácticamente, se liquidan prácticamente ao mesmo tempo, conxuntamente, e que para liquidar a plusvalía é necesario ter liquidado o imposto de sucesións para a Xunta si o prorrogou e o oral non. E iso é o que crea este problema, esta disfunción e esta injusticia que nós creemos que podemos solucionar así. E non se trata de rechazar unha alegación que non dice nada. Que o que di non é nin que está en contra deste texto, dice que se aproba con efecto retroactivo. E efectivamente se aproba con efecto retroactivo e nós consideramos que é posible porque beneficia ao administrado. Nada máis. Gracias, Xulio. Damos por rematado o debate e vamos a proceder á votación. Alcalde, antes da aprobación me gustaría que se deixara claro que se vota como se deixou en Comisión de Facenda, porque parece que o señor Sergio non o ten claro. Eu entendo que se vota rexeitar a reclamación e o texto definitivo da ordenanza. Porque entonces hai dúas votacións, rexeitar a alegación e despois a aprobación definitiva. É o mesmo que está dictaminado en Facenda, como ti ben sabes, se aclarou. Que ahora introduzcas eso parece un pouco sorprendente. A conversación está aí, está escrita. Se vota é o que está acordado no informe da comisión. Sí, na comisión quedou claro e se aclarou por parte miña como presidente da comisión, como por parte da secretaria, de que hai que rexeitar a alegación e iso conleva a aprobación definitiva da modificación que se fixo no mes de xaneiro. E vos rexeitades a reclamación e nós, coa reclamación nos abstemos, nada máis. Vale. É tan simple como iso. Así que, señora Gis, podería vostede polo menos rectificar. Perdón, eu creo que o debate... Porque o propio presidente da comisión está... Tens que ser unha persona máis seria, Sergio, máis serio. É unha cuestión de matiz. Si quieren que se recoja en el sentido de su voto, se recoge y... Vamos a proceder á votación. Se a secretaria ten algunha cuestión que aclarar con respecto ao informe de comisión, pero eu creo que o informe de comisión está claro, ¿no? Que se vai a votar. Sí. Grazas, alcalde. Sí, tal como se adiantaba, o inicio do exame deste punto da orde do día, no previo ditame emitido por parte da Comisión Informativa de Facenda, incluíase, de acordo coa proposta que se recollía no propio expediente, 3 pronunciamentos. O primeiro deles en relación co escrito presentado con data 3 de febreiro, ditaminándose o seu rexeitamento en función da normativa aplicable por esa cuestión de legitimación. En segundo lugar, aprobar definitivamente a modificación da ordenanza fiscal con esa modificación por introducción desa nova disposición transitoria. En terceiro lugar, proceder, de acordo coa normativa aplicable, a realización dos seguintes trámites, que comprende a publicación íntegra dese texto refundido da ordenanza coa nova disposición transitoria. Grazas, alcalde. Non sei se algún grupo quere introducir algunha cuestión de matiz no seu voto ou... Eu creo que, perdonade, pero creo que está claro. O que se debe de votar é votos a favor do informe da comisión, votos en contra ou abstencións. A propia comisión, o propio informe, se recolle o que estamos aprobando ou o que estamos abstendo. Paula, alguna dúda? Ou votamos, senón levaría a votar 3 veces. Non, o único, alcalde, que sí que podería, non sei se se trata de eso, insisto, é unha cuestión de poder reflectir na acta da sesión, se así se estima por convinte por parte de algún concelleiro ou concelleira, cal é o matiz do seu voto, ben na aprobación, ben na abstención, respecto de algún dos pronunciamentos. O texto do ditame penso que reflicte claramente os 3 puntos a aprobar no seu caso.
Vamos a ver, non hai máis debate. O pleno porque se celebra, porque hai un veciño que presenta unha alegación e hai que darlle resposta se estamos de acordo ou non, ou se nos estemos esa alegación. Según a votación, despois queda aprobada ou non definitivamente o propio que aprobamos anteriormente. Pero este pleno se celebra porque hai un veciño que presenta unha alegación. Non hai máis voltas de folla, senón non habría este pleno. Evidentemente, polo cal, o que está de acordo con que se aprobe esa bonificación, que se poidan aplicar as bonificacións, votará en contra da alegación e a favor da bonificación. E se se absteñen, quere dicir que non queren que se aprobe esa bonificación. No, se se absteñen, o que quere decir é o que xa anunciamos no seu día, que iba a haber veciños que non iban a estar de acordo e con este pleno non fostes... Con este pleno non fostes capaces de justificar porque un veciño que reclame 6 ou outro 8 ou outro 9. Logo que estamos aquí é votando se aceptamos a alegación ou non. Que veciño non unha vez que non se acepta... Que non hai debate agora. Non hai debate, por favor. Se somete a votación. E punto. Alcalde, ya hemos acabado votación nominal para dejar... Vamos a someter repito de novo, someter a votación o informe da Comisión de Facenda que recolle 3 apartados, non, Paulo? Recolle 3 apartados. Unha vez que se aprobe ou que se rexeite ese acordo da Comisión, o acordo dunha maneira ou doutra é vinculante para os 3. É así como entendo. Ora, se queremos matizar moito máis eso, pois podemos estar aquí toda a mañá matizando, pero creo que o informe de comisión é claro. É rexeitar unha alegación e aprobar definitivamente a proposta de ordenanza. Por que? Se non cal é. Cal é o acordo, entón? A ver acá, en fin. Por lo tanto, vamos a facer o voto nominal, se vos parece, ou pode ser por consentimento se os grupos están de acordo. Por lo que vexo, vai haber unha abstención e o resto a favor. Podemos votar nominalmente ou, se os portavoces aceptan o voto por consentimento, pois recollémoslo así. Pola miña parte, vale, así. Sí, de acordo. E o popular? Sí, non nos vamos a abster. Non hai. Ben, entón, se vos parece, serían 7 votos, 7 abstencións e 9 votos a favor do informe. Paula, estaría ben así? Os portavoces consinten están de acordo con a fórmula? Los portavoces y los miembros de cada uno de los grupos, perdón. a cada uno de manera individual. Os portavoces evidentemente os concelleiros e concelleiras presentes, claro. Gracias, Paulo. Gracias, alcalde. ¿Estamos de acordo? Bueno, pues si estamos todos de acordo, queda aprobado o informe da comisión, por lo tanto, queda rexeitada a alegación presentada e continúa o trámite de aprobación definitiva da ordenanza. De acordo? Bueno, pues moitas gracias. Bo día a todas e todos e a todos os veciños e veciñas que nos poidan estar vendo neste momento. Tamén para eles bo día e hasta a próxima.